Gloria Blanco decidiu retirar o mercadillo de antigüidades da Rúa Serra pola falta de legalidade. Segundo a concelleira de Promoción Económica, os vendedores non estaban a pagar ningunha taxa por ocupar este lugar e estaban ademais impedindo o acceso das persoas discapacitadas ao novo espazo gastronómico do mercado. Uns feitos que levaron a Edil Socialista a suspender a súa actividade ata que se legalice e se regularice esta situación. Estamos ante un mercado irregular, que non cumpre ningún tipo de normativa. Non pagan tasas, non sabemos de cantos postos estamos a falar, porque a realidade é que se van asentando e cada día son máis. Chamamos de mercado de antigüedades, pero eu levo toda a mañá dicindo que lo de antigüedades imos entrecomillalo, porque a realidade é que a venta xa é de máis, é de roupa, é de calzado, cun claro agravio comparativo, competencia desleal co comercio e, dende logo, co resto dos mercados ambulantes. A decisión de suspender o mercadillo foi criticada e aplaudida a partes iguais. Por unha banda, o Partido Popular tachou de prepotentes as declaracións da concelleira socialista. Por outra banda, o BNG asegurou que Gloria Blanco se equivocou a hora de utilizar a palabra ilegal. La consellera de Promoción Económica del PSOE deja en muy mal lugar, primero, al BNG, y yo estoy ansioso por ver lo que va a decir el BNG, y segundo, los propios vendedores, a los que acusa de estar de una forma ilegal. Por lo tanto, si los vendedores están de una forma ilegal, el Concello no cumplió la norma, y segundo, deja en muy mal lugar al anterior, a Vicente Lejísima, que ya no está en política, y a la concejala de Promoción Económica del BNG de los últimos años, Anabel Gulías. Y tercero, a mí, viendo las declaraciones, las tacharía de prepotentes. Eu creo que, puido ser problema de expresión ilegal, pois obviamente nin os funcionarios deste Concello permitirían, nin moito menos ningún responsable político. Por lo tanto, teño que dicir que non creo que fose a palabra máis axeitada. Anabel Gulías asegurou que a decisión de Gloria Blanco estaba justificada e meditada, pero non entende que o mercadillo ocasione algún tipo de problema á accesibilidade das persoas discapacitadas, unhas declaracións que aclarou a Edil Socialista. A realidade é que eu teño baixado moitísimas veces pola rúa César Boente, chega un momento que nin sequera se pode entrar na entrada do parking. Calquera persoa con reducción de mobilidade pode ter problemas. Decirlle a unha persoa con reducción de mobilidade que ten que ir por outro sitio porque non se pode cambiar un mercado irregular, como pouco é delirante. A decisión de suspender o mercadillo parece que sí foi ben recibida entre a Asociación de Ambulantes de Galicia, quenes piden que se trate a todos iguais. A nos exígenos, vamos a ver, unha serie de papeleo, estar dados de alta nun IAE, pagar o noso Seguridade Social, que sería un autónomo, e, lógicamente, todos tendremos que estar en igualdade de condicións. Tras manter unha reunión cos voceiros do colectivo de vendedores, Gloria Blanco asegura que permitirá continuar coa actividade só a 30 de persoas que contan coa tarxeta de autorización municipal e recalca que buscarán entre todos unha nova ubicación para o mercadillo de antigüidades.